Falar da cerámica de Sargadelos é facelo de Galicia. Desde os seus inicios, a orixinalidade dos seus deseños levaron a marca da nosa terra por todo o mundo e queren seguir facendo. A Fundación Sargadelos, coa colaboración da Deputación de Lugo, organiza tres obradoiros cerámicos dirixidos a un reducido grupo de participantes que teñan vinculación co deseño, uns talleres que demostran a recuperación da empresa. O que pretendemos o dar beneficios é que unha boa parte deses beneficios redunden no beneficio de todos, fundamentalmente de Galicia. Por eso nos complace acometer estas actividades. Durante unha semana, uns 30 alumnos poderán ampliar os seus coñecementos nalgúns dos obradoiros disponibles. Cerámica e complementos de moda, cerámica e iluminación, e cerámica e gastronomía. Unha oportunidade para seguir fomentando un sector estratégico como o da artesanía. Dende a Deputación traballamos para promocionar e impulsar a labor dos nosos artesáns, porque somos conscientes de que os oficios tradicionais, neste caso da cerámica, forma parte da identidade da cultura galega. Eu creo que máis neste caso os Sargadelos, non? Capaz de xerar novos empregos, como está así está a ser, e de impulsar a economía da provincia. Deseñadores destacados a nivel nacional e internacional, como Santa Cole, Arturo Álvarez ou Nadadora, deseñadores da Escola de Deseño de Ferrol e da Escola Superior de Moda de Vigo, ademais do equipo técnico de Sargadelos, serán os encargados de guiar os participantes. O remate plantéxase a cada un dos alumnos participantes a un proxecto que o irán desenrolando co tempo e nos faremos unha tutoría virtual con cada un dos membros, corrixindo pois ou asesorando técnicamente a estos traballos. Os interesados en participar nalgún dos obradoiros deberán enviar a súa solicitude de experiencia laboral o correo electrónico fundacionsargadelos@sargadelos.com.